Ben, quero empezar reafirmándome nas declaracións de onte precisamente donde negábamos calquer axuda de carácter irregular ou o cobro de determinadas comisións por interceder. É absolutamente falso, é unha calumnia e, polo tanto, e cando se poida e se coñeza o secreto de sumario, iniciaremos as accións ou iniciarei as accións xudiciais pertinentes. Quero deixar claro isto en primeiro lugar porque me parece importante que o conxunto dos cidadáns saiban que esas adxudicacións foron absoluta e escrupulosamente legais e que non hubo ninguna intermediación e, por suposto, ningún cobro de comisións. En segundo lugar, quero anunciar a miña renuncia á acta de diputado no Parlamento Galego e como candidato ao Senado, en contra da opinión da miña forza política. Sempre fun disciplinado, pero creo que non podo nunha situación deste tipo levar os debates no Parlamento Galego sobre temas tan importantes como Nova Caixa Galicia, sobre o teito de gasto ou sobre a loita contra a crise económica, nun momento en que a miña imaxe poda distorsionar o que é realmente importante, que son os problemas dos galegos e das galegas. E isto creo que non sería positivo tampouco para o Bloque Nacionalista Galego. E, polo tanto, se non teño a capacidade, as ganas e a liberdade absoluta para defender eses temas como creo que hai que facelo ante unha acusación infundada, pero que está aí e que socialmente, ademais, se está xulgando, a pesar, por certo, de que eu non seña ata agora nin imputado, nin acusado, nin chamado como testigo. Descoñezo absolutamente todo eso, pero non é menos certo que socialmente si está na rúa. E, desde logo, eu non quero en ningún caso, ocasionarlle dano ao Bloque Nacionalista Galego. Me parece que o traballo de tantos anos ten que continuar precisamente e a veces hai que tomar decisións deste tipo. E digo isto a pesar, insisto, de que a miña organización non vía así, pero un tamén ten as forzas que ten. E, polo tanto, a veces, enfrentarse a estas cousas necesita tamén de unha certa autonomía e capacidade para elo. Teño que preocuparme de defender a miña honorabilidade posta en dúbida nestes momentos. Eu estou seguro que non terei ningún problema. Eu confío na xustiza e no resultado que ao final traerá. Como dixen xa na miña primeira intervención, non hai ninguna axuda ilegal e non hai ninguna intermediación nin cobro de comisións, e iso creo que quedará absolutamente claro, e, polo tanto, o único que podo esperar é que seña canto antes. Pero, en todo caso, o que sí me imposibilita sería facer o traballo como eu creo que teño que facelo e como creo, ademais, que o fixen durante moitos anos. E, polo tanto, aínda que esta vez seña algo máis indisciplinado, espero que a miña organización tamén entenda que hai momentos pois que un ten que dedicarse a sí mesmo. Bueno, pois bons días a todos e a todas, non? O compañeiro acaba de explicar, eu creo que perfectamente, por que toma unha determinada decisión, en este caso, renunciar a súa acta de diputado, non? En calquer caso, eu quixera facer algunhas consideracións, non? En primeiro lugar, é unha decisión que, como él acaba de decir, non deixa de ser o froito de informacións que a súa vez supoñen a vulneración do secreto dun sumario, non? Digo isto porque Cecais estamos xa nunha etapa política no conxunto do Estado español, por suposto, donde se producen vulneracións do secreto do sumario sin que, por certo, haxa nunca ninguna consecuencia. Isto decimos como reflexión. Na nosa opinión, esa vulneración é un delito. E, polo tanto, nos queremos instar a Fiscalía a que, dende logo, investigue efectivamente por donde ven a filtración deste sumario e, polo tanto, quen é o autor desa filtración, ¿no? É unha cousa elemental, ¿no? É evidente que este tipo de informacións provocan a indefensión, ¿no? A indefensión, neste caso, do noso compañeiro Fernando Blanco, ¿no?
Tamén convén decir que é froito das acusacións de unha persoa que si está imputada, que si está sometida a xuicio, e vamos a decirlo así, efectivamente, declaracións ou afirmacións que fai ao parecer, para obter beneficios penitenciarios, ¿no? Con lo cual a cousa pois é como é. Bueno, en segundo lugar, nós temos como Bloque Nacionalista Galego un criterio de asumir desde logo todas as nosas responsabilidades políticas, todas, ¿no? E é verdad que nós temos como criterio, bueno, pois asumir esa responsabilidade no que se fai referencia a ostentar un determinado cargo público cando se produce unha imputación. Imputación que, por certo, non significa en ningún caso culpabilidade, pero en calquer caso, imputación. No caso que nos ocupa, é evidente que nin siquiera hai tal imputación, nin siquiera, ¿no? Pero tamén, por falar lisa e llanamente, nós tamén somos conscientes de en que mundo vivimos, ¿no? Somos conscientes de que estamos en política. Eu vou a decir, naturalmente, que detrás das filtracións hai intencionalidade política, que evidentemente hai unha man que mece o berce, naturalmente, e que naturalmente tamén estamos seguros que asistiremos a un culebrón. Polo tanto, hai que deixar constancia tamén de un feito sobre o que todos e todas deberíamos reflexionar, que hoxe é posible destruir a honorabilidade das persoas sin que medie ningunha resolución judicial, sin que haxa unha demostración de culpabilidade. Esta é unha reflexión de tipo xeral. Polo tanto, no caso que nos ocupa, o noso compañeiro é víctima antes de ser culpable, o cual é, en fin, vivir nun mundo ao revés. Nos compartimos e respetamos a súa decisión, como non, naturalmente, como iba a ser de outra forma, e en calquer caso, unha última consideración. Ben, neste tema que nos ocupa, o Partido Popular, e a eles tamén nos vamos a referir, ou me vou a referir, pois non pode aparecer como, en fin, como que depura responsabilidades no caso que nos ocupa, non? Ninguna responsabilidade relevante neste caso, responsabilidade política, depurou o Partido Popular, porque convén recordar que o caso este, en fin, que nos traemos, o xuicio que rodea as subvencións dadas a unha determinada empresa, se inicia por subvencións dadas polo IGAPE do actual goberno do Partido Popular. Claro, porque chega un momento que acaba difuminándose de tal maneira as cousas que parece que non foi así. Polo tanto, se inician actuacións policiais e xudiciais que levan, no seu momento, bueno, pues a que o director ou o propio subdirector do IGAPE pues foran incluso detidos, ¿no? E o señor Núñez Feijó, que pretende aparecer aquí en este caso como campeón da asunción das responsabilidades, ni siquiera no seu momento cesou a estos responsables directos, menos aínda o consellero responsable do departamento, ¿no? Menos aínda, ¿no? Polo tanto, en fin, en este caso tampouco é verdad que dar leccións aos demais cando non se asumen de verdade as responsabilidades que se derivan do inicio deste caso que nos ocupa, pois, en fin, queda en evidencia que non é así, ¿no? Polo tanto, nos creemos que en todo caso, compañeiro Fernando Blanco, desde logo, fai un sacrificio persoal, e hai que decilo, pon o listón ético moi alto, ¿no? Máis alá do que eu creo que ninguén de momento puxo. Bueno, eu estou tamén convencido que pasará o tempo, demostrarase a inocencia do noso compañeiro, e en calquer caso, unha reflexión final. Actuacións policiais e xudiciais iniciadas como consecuencia das subvencións dadas polo goberno do señor Núñez Feijó a unha determinada empresa, sería tremendo que acabaran convertíndose na búsqueda de culpables en outros lugares absolutamente diferentes. Supoño que aí se esconde a habilidade política, pero non é, dende logo, o razonable, nin é o que permitirá, dende logo,
ni depurar as responsabilidades de verdad, nin mellorar as cousas no futuro.